Os orzamentos da Vicepresidencia Económica suman 490 millóns de euros para impulsar a recuperación e avanzar cara unha Galicia intelixente e sostible. O vicepresidente económico e conselleiro de Economía, Francisco Conde, presentou esta mañá no Parlamento os orzamentos do seu departamento para o vindeiro ano. Suman 490 millóns de euros para impulsar a recuperación e avanzar cara unha Galicia intelixente e sostible que consolide o tecido industrial. Superado, pois, o peor da crise sanitaria, é o momento agora de pasar da reactivación á recuperación económica, pero sen que isto se entenda como un camiño de volta á situación na que nos atopábamos antes da pandemia. De ser así, estaríamos sendo moi pouco ambiciosos e mesmo arriscando a competitividade da nosa economía. A recuperación económica, señorías, debemos afrontala e imos afrontala como unha oportunidade para impulsar un proceso de cambio estructural do noso modelo productivo, un cambio de modelo e de cambio estructural que nos permita avanzar cara a unha Galicia intelixente e sostible, porque iso é sinónimo de crecemento resiliente, cohesión territorial e benestar social. Nese sentido, dentro dese excepcional marco de recursos que contemplan os orzamentos da Comunidade Autónoma para o ano 2022, 11.627 millóns de euros, saben que se recollen niveis históricos de gasto social, además de maior investimento productivo. Conde sinalou que os fondos de impulso á innovación medran un 20% e os destinados á transición enerxética un 35%. Por iso, todo o esforzo investidor da Vicepresidencia Segunda e Consellería de Economía, Empresa e Innovación no vindeiro exercicio vai a estar centrado en iniciar a transformación económica de Galicia, impulsando unha recuperación intelixente e sostible con recursos que suman 390 millóns de euros. No que previsiblemente parece a fase final da pandemia sanitaria, son unhas contas, en definitiva, para promover en Galicia a doble transición digital e ecolóxica, que é un dos maiores retos que afrontamos todos os países no escenario post-COVID. Deste xeito, destinamos un 20% máis a impulsar a innovación, polo que o orzamento da Axencia Galega de Innovación acada os 151,8 millóns de euros, 25,1 millón de euros máis que os programados no ano 2021. O conselleiro de Economía enxalzou tamén a inversión en tecnoloxía e progreso social e económico. Señorías, unha das principais aprendizaxes que nos deixa a pandemia é todo canto achega a tecnoloxía e a I+D+I o progreso social e económico. Non só nos fixeron capaces de resolver moitas interrogantes desta crise sanitaria, senón tamén de sortear obstáculos como o distanciamento social. A COVID-19 puxo en evidencia o poder da innovación e nos fixo máis conscientes, desde o plano social e económico, da necesidade de atopar un equilibrio que nos permita crecer de maneira máis sustentable para loitar contra o cambio climático. Estamos a describir un contexto que, en definitiva, non é alleo e, por iso, os principais eixes de actuación que imos seguir desde a Vicepresidencia Económica da Xunta de Galicia para darlle resposta van a ir, polo tanto, encaminados a 5 eixos de actuación.